A travesía urbana da Nacional 640 foi o quinto tramo máis perigoso de Galicia. Vémolo xa nun xornal semanal no que tamén estaremos con Óscar Durán, que nos vai explicar como funcionan os contedores marróns. Comezamos. Moi boas tardes. Esta semana, Automobilistas Europeos Asociados publicou un informe feito a partir de datos do Ministerio de Transporte no que se detallan os treitos de estrada nacional máis perigosos de España. En Galicia, entre os anos 2020 e 2024, aparece esta avenida Vento Vigo como o quinto máis perigoso. E por qué? Nese período de tempo, entre o centro de saúde e o cruce coa avenida de Santiago, producíronse 11 accidentes con feridos ou falecidos, nos que houbo 12 vítimas. Por iso, tendo en conta tamén a cantidade de vehículos que pasan por ela a diario, o índice de perigosidade medio é de 135. Pero é máis perigosa que antes? Non, de feito, o índice de perigosidade medio reduciuse respecto ao período 2019-2023, cando estaba en 166. E houve algunha reacción a este informe? Sí, por parte do alcalde Gonzalo Louzao, quen lamentou que gran parte destes accidentes estean vencellados a atropelos e que este treito non sexa considerado un tramo de concentración de accidentes. Pero, que é un tramo de concentración de accidentes? É un tramo normalmente de máis dun quilómetro no que se adoita rexistrar unha frecuencia de accidentes moi superior ao habitual en treitos semellantes. O documental 360 curvas, co-dirixido por Estrela Ensarián da Silva, gañou o Premio Mestre Mateo ao mellor documental. 15.000 euros é o total do que custa todos os produtos que hai no gran escaparate Estrela que fixo a Comisión de Festas para recaudar fondos para as festas de San Paio. As rifas xa están á venda e o sorteo farase cando rematen as festas. De seguido, desvelamos parte da entrevista que fixamos a Óscar Durán, pero antes, a Festa do Maior bateu o seu propio récord de asistencia, ao venderse o milleiro de entradas que había venda. A Estrada non solicitou os fondos estatais para o arranxo dos danos provocados polos temporais. Deteñen en Cuntis a unha persoa por trata de seres humanos. En total, localizaron a máis de 10 persoas que estaban sendo explotadas en establecementos da Estrada, de Cuntis e de outros concellos. Atopan un estradense falecido nun garaxe da Avenida da América. Tería sido por causas naturais. E xa está a venda tapacombo das Santas Tapas. Por 3,50 € pódese degustar a tapa acompañada por un curto de cervexa ou por auga. E este nos publicaremos unha entrevista con Óscar Durán sobre a situación do lixo na estrada. Aquí deixámoslles un breve avance desa entrevista, xusto da parte na que se explica como funcionan os contedores marróns. Aí temos dúas formas de digamos, participar nesta recollida que de momento é voluntaria, pero que vai ser obrigatoria. Estas dúas formas son a través dunhas jaimas informativas que temos na calle Calvo Sotelo, na Sala Banca, conocida comúnmente, ou no Concello da Estrada, directamente na Alcaldía, onde toman nota de o teléfono, dirección, para poder participar. E o funcionamento é sinxelo, a través dunha tarxeta que nos van a dar, como digo, no Concello, pois pasamos o contedor, a tarxeta, abrimos, depositamos o lixo. Lembren que este nos publicamos a entrevista íntegra. Nós rematamos por hoxe, pero a semana que ven non teremos vídeo semanal, non nos dá tempo a facelo, pero sí que atoparán o resumo da semana na web. Para a semana seguinte, que xa é Semana Santa, nós collémola de vacacións, co cal non vai haber tampouco semanal. Así que moitas grazas por estar aí e vémonos dentro de 3 semanas.